Fai moitos anos, don Ramón Otero Pedrallo falaba así da nosa vila. No Val dos Beuses, na paisaxe quizáis máis elexía do occidente, a Ponte Cesures. A ponte, só no país e no cantar de raíces do val florecido de Rosalía. Garda a dignidade romana da testa de César, do eloquio das Tusculanas. Non arroeu nin a paisaxe da historia polo camiño, nin o devalar do tempo. Que así sexa durante moitos anos. Quen é esa muller? Quen son todas esas mulleres? As patifas que andan co peixe á cabeza polas aldeas. É un poema dedicado a un colectivo concreto de mulleres que tan silenciosamente foron tamén escribindo coas súas pegadas a nosa historia. Mulleres que foron un exemplo de sacrificio para apuntalar a economía familiar. Verdadeiros fachos de inmensa luz abrindo camiños. Con las panelas vacías, pero contentas. El sacrificio momentáneo y la solidaridad con las desventuradas de su clientela no tardaría en recibir su correspondencia. Ás 4 da mañá normalmente xa nos tiñamos que erguer. É mi madriña querida. Levabas a boca ao mellor un cachiño de broa e o que puderas, porque non metías moito máis no estómago. A nosa é unha vila pequena en extensión, pero na miña opinión grande, quizás moi grande en persoa.